presentación das persoas que me acompañan na mesa e as que lles agradezo moi intensamente que aceptasen o convite do Consello da Cultura Galega para empezarmos esta sesión de análise da problemática do sector da dobraxe hoxe en Galicia. Intentaremos facer, por unha banda, unha achega diacrónica, poñervos un pouco en de nova, e creo que remataremos cun análise máis de corte, se me permitide, sindical, de un pouco de bullar a problemática real do sector hoxe, e polo medio, xurdirán temas colaterais de algún xeito, non? Ben, polo tanto, sin máis dilación, presento as persoas que me acompañan na mesa, que identificades polos seus cartéis, que son, empezando pola dereita, sorprenderíavos se vos dixera as personaxes as que lle puxo voz. É moi bonito isto de tanto tempo despois identificar quen estaba detrás, por exemplo, da voz de, claro, personaxes emblemáticas para min como Angela Lansbury, na famosa serie aquela de Escribiuse un crime. Supoño que outras persoas máis novas identificaríades outras voces. Ana Isabel Maciñeiras é unha das socias fundadoras de A Pradoga, que é a asociación profesional que reúne os profesionais da dobraxe en Galicia e que ten tamén unha longuísima traxectoria defendendo, de alguma maneira, a profesión e os lexítimos intereses dos actores, directores, axustadores, adaptadores de texto que desenvolven a súa actividade profesional neste sector, o sector da dobraxe en Galicia. Por lo tanto, xa non enredo máis, cedolles a eles a palabra, espero que teñamos ocasión, se se axustan aos tempos previstos, de abrirmos despois un debate, que se non, en todo caso, tamén pode ter continuidade despois da segunda sesión da tarde. Sin máis, Xerardo, tes a palabra e reiterolles os tres as grazas por aceptar este convite. Bueno, ante todo, quero pedir desculpas anticipadas polo que diga ou por o meu PowerPoint caseiro que vou empregar, porque moitas das cousas que digo xa son vellas no meu repertorio. Así que se me repito, pido desculpas á concurrencia. Para min a dobraxe, como todo o que ten que ver coa lingua galega, está relacionada co prestixio. E o prestixio está íntimamente relacionado coa hexemonía lingüística, como ben sinala Klaus Boch. E no caso da dobraxe galega, á parte da situación sociolingüística do país, hai que ter en conta, ademais, elementos específicos como as ideas preconcibidas e prexuizos que minguan o prestixio da dobraxe. Dicía Candice Whitman, despois de estudar a dobraxe en España, Alemanha e Francia, que resultaba irónico que un campo profesional con tanto potencial, cunha exposición tan ampla en todos os niveis dunha sociedade e con tanto poder para influir e promover a comprensión, a conciencia da xente, fora tan subestimado e incluso desprezado. Segundo esta autora, o orgullo desmedido daqueles que miran por riba do ombreiro as traducións pros medios de masas, e iso é a dobraxe, subtitulado,
debería ser rexeitada como unha noción equivocada do que constitúe a arte e o seu efecto na sociedade. Permítaseme aquí un exemplo tirado da práctica. Evidentemente, hai moitísimos exemplos. Cando fixemos os compañeiros a dobraxe do filme Interestelar, por exemplo, tivemos que lidar con termos de astrofísica, de mecánica cuántica, como se di wormhole, buraco de miñoca, como en portugués, burato de miñoca, como parece que se di últimamente, termos da cultura popular, como a lei de Murphy, incluso coa traducción da Villanella ou Villanelle de Dylan Thomas, famosísima Do Not Go Gentle into That Good Night, que lle dedicou Dylan Thomas ao seu pai. É dicir, cunha humilde dobraxe, sempre, cada vez que dobramos, estamos achegando, importando elementos da cultura popular, científica e humanística ao polisistema cultural galego. O que queremos salientar é que a traducción audiovisual, neste caso, a dobraxe, pon o galego na vanguarda. Dalle músculo, pon a proba os seus límites, faino máis rico que se estivésemos falando sempre do entorno urbano, vilego, etc. de sempre. Como dicía esta autora americana, Whitman, a concepción de que a traducción da poesía, da ficción ou do teatro é de algún xeito máis exixente, probablemente baseado na crenza de que o material original é en si mesmo máis valioso, máis merecedor do termo arte, xa non resiste o escrutinio dunha ollada perspicaz e imparcial. E se falamos do impacto, en termos de impacto, non hai dúbida de que a exposición de filmes dobrados ao público supera con moito a do material traducido. Se nos paramos a pensar por un instante que a tiraxe media dun libro en Galicia, non sei, creo, datos da Federación de Libreiros, estaba alrededor de 17.000 exemplares. En a media de espectadores que pode ter unha película que sexa colocada en prime time, a diferenza está clara. Ou se pensamos no distinto impacto que ten nos nenos un episodio de Shin-Chan con un libro calquera de literatura infantil. O que quero dicir é que, cuantitativamente, polo menos, non é desprezable a influencia que pode ter a dobraxe na cultura e na defensa da lingua. Nos países onde existe unha política de defensa da lingua en todos os niveis, como no caso de Francia, di Jaume Varela, a dobraxe non é máis que un medio que impide a invasión lingüística. Un dos medios. En Francia existe unha lei que obriga a dobrar todas as películas estranxeiras que se exhiban no país, así como a maioría dos programas estranxeiros. Esa é a razón de que se dobre en Francia, en o Quebec, en Italia, Alemanha, etc. E tamén esa é a razón de que se dobre en Cataluña, no País Vasco, en Galicia. Inseridos no Estado español, unha longa tradición de públicos afeitos á dobraxe, só quedaba a alternativa de ofrecerlles a dobraxe en galego. Así a todo, está claro que parece que sempre hai que pedir desculpas cando se fala da dobraxe. Enfrontámonos a unha visión a priorística, chea de presuizos que fan que se teña unha visión distorsionada da mesma. Por iso é importante que esteamos hoxe aquí, por iso hai que agradecer aos membros do Consello que nos dean a oportunidade de expresar a nosa voz, de procurar, polo menos, pouco a pouco, de dar a coñecer unha profesión que fai parte, e non pequena, eu creo, da cultura de Galicia. E quero falar deses presuizos que hai sobre a dobraxe, porque sobre a dobraxe subsisten 4 tópicos que danan a imaxe deste tipo de traducción. E tamén... Oh, merda. E tamén, en consecuencia... Como funciona isto? Aquí. E tamén... Ajá. E tamén, en consecuencia, a profesión. Xa temos falado destas ideas preconcebidas, destes presuizos. Pero, como di André Gide, todo está dito xa, pero como ninguén escoita, hai que dicilo cada día, non? Hai que repetilo continuamente. Así que, abusando da paciencia do público e dos meus compañeiros, vou enumerar estas 4 ideas preconcebidas. E non digo preconceitos, digo ideas preconcebidas. Que son a dobraxe nace co fascismo, constitúe unha excepción no contexto europeo, dificulta a aprendizaxe de linguas e supón competencia desleal para os outros membros da cultura. A dobraxe nace co fascismo. Eu estiven a piques de non falar disto, porque para min é un tema tan claro, pero cando penso, por exemplo, que hai unha publicación que está dunha universidade de Galicia de lingua e medios de comunicación, no que hai alguén que di que a dobraxe nace por lei no fascismo, a mí moléstame. Moléstame porque non é verdade. E por iso quero, como a publicación é máis ou menos do 2008, creo que convén non desbotar ese tipo de argumentos de ideas preconcebidas.
Poderíamos prescindir de explicar ata que punto está errada esta idea, pero cando pensamos que é unha idea fortemente arraigada en determinados círculos, penso que é conveniente explicala. A dobraxe realmente nace coa chegada do cine sonoro, ou, se se quere, cos cambios que experimentou o mercado provocados pola desaparición do cine mudo. Jorge Luis Borges foi testemunha da orixe da dobraxe nos mesmísimos momentos en que aparecía o son, e así o deixou dito no seu arquicoñecido ensaio publicado no 1932. Hollywood acaba de enriquecer ese vano museo teratológico por obra de un maligno artificio que se denomina doblaje. A cuestión non era trivial para unha industria americana que dominaba o mercado internacional do cine desde a Primeira Guerra Mundial e que actuaba como un verdadeiro oligopolio en todo o mundo. Coa introducción dos filmes falados, os grandes estudios de Hollywood tiveronse que enfrontar a problemas de venda das súas producións. Como todos sabedes, como todos vostedes saben, os filmes mudos tiñan un carácter internacional e reemplazar os intertítulos que estaban nunha lingua por outra era sinxelo. Pero coas películas faladas, a historia xa non se trasladaba só visualmente, senón tamén a través de diálogos nunha lingua extraña para o espectador. Cando se desaparece ese que se ten chamado por investigadores como Génico, Chaume, entre moitos outros, Esperanto Universal, os públicos alemáns, franceses, españois, empezan a queixarse. En Francia se di «parler notre langue», etc. E rexeitan as películas rodadas con falas que lles son alleas. Incluso no Concello de São Paulo chegan a impoñerlles multas ás salas de cine que proxecten películas en inglés. E mesmo o ministro de Educación, Herriot, naquela época, di que xamais consentirá a colonización de Francia por parte das empresas americanas. Un autor ruso, Ehrenburg, que fala da historia do cine, etc., en A fábrica de soños, relata este estado de cousas con finísima ironía. Dice, un grande idioma a lingua de Shakespeare, pero existen no mundo persoas escuras e satisfeitas para que en ese idioma lle resulta incomprensible. En París, a Fox comprou o Moulin Rouge e agora proxectan ali películas sonoras, pero o representante da Fox informa de que a recaudación está caendo. Resulta que os franceses queren ver películas en francés. En todos os países estaba caendo o público que acudía ás salas de cine, así que teñen que procurar distintas alternativas para romper esa barreira lingüística e volver a controlar o mercado. Séguense dúas estrategias principais. A primeira, rodar versións estranxeiras no sur de California, e vía seguida por estudios como a Metro-Goldwyn-Mayer, a Warner ou a Fox, e por iso chaman os mellores actores, guionistas e directores de Europa para rodar versións multilingües. E despois, cronolóxicamente, a vía seguida pola Paramount, que decide establecer a súa base en Europa, concretamente en Joinville, nas aforas de París. Pero tanto unha estrategia como a outra non sería máis que o xermolo da dobraxe. Dice Dudley Andrew que o filme rodado en moitas linguas era só un proceso de protodobraxe que iba a dar lugar necesariamente á tecnoloxía da dobraxe. O que ocorre é que estas dúas estrategias non han funcionado en termos financeiros. Estamos nunha época de depresión económica. Hai pouco que se produciu o crash do 29 e os cálculos que fixeran os grandes estudios de Hollywood non responden á realidade. Nin sequera a táctica ideada por Zukor de compartir custes en Joinville chega para recuperar os investimentos. Por unha banda, ocorre que, a continuación, que por unha banda a tecnoloxía da dobraxe experimenta unha mellora significativa que a fai moito máis barata. Razón pola que a finais do 1931 os monopolios de Hollywood recorren definitivamente a esta alternativa. E por outra banda, hai que ter en conta os enormes ingresos de dúas versións dobradas de Minville o italiano e de Trade Horn o francés, que acabaron por convencer os empresarios do cine de que era necesaria a dobraxe. En consecuencia, a Metro-Goldwyn-Mayer deixou de producir versións multilingües a principios de 1932. E a continuación, a Paramount viría a facelo o mesmo convertendo Joinville no seu centro de dobraxe para a Europa. Hollywood sempre tivo presente a conquista do mercado internacional. Non repararon en investimentos nin en talento. Contaron cos mellores, como demostra, por exemplo, que nada menos que recorresen que Luis Buñuel estivera dunha maneira ou outra vinculado a dobraxe desde 1932 a 1945. En efecto, a Paramount contratouno nos estudios de dobraxe de Joinville nos períodos 1933-1934
En Madrid traballou para a Warner Brothers de 1964 a 1965, onde levaba a supervisión de toda a dobraxe, e despois para o Museo de Arte Moderno de Nova York, onde traballou na dobraxe e reedición de versións españolas de documentais, e finalmente volveu a Hollywood, onde foi contratado como produtor e xefe executivo do Departamento de Dobraxe Español para a Warner Brothers no período 44-45. Se me permitides o excurso, creo que é conveniente tamén falar, este é o caso americano, o caso americano como chega a Europa. A mí gustaría en vez de falar do caso alemán, por exemplo. Creo que é interesante ver o que Mick Kablin é un economista que estuda como funciona o mercado e a dobraxe en Alemanha e conta o que sucedeu na dobraxe alemá e acaba reforzando a idea de que incluso en Alemanha acabou impoñéndose a dobraxe polo mercado. Porque para min a dobraxe non é produto do fascismo, é un produto do mercado. E no caso de un produto do mercado ou do repertorio cultural. No caso de Galicia é un produto do repertorio cultural. Ao principio, en Alemanha, nos anos 30, non había tecnoloxía suficiente, había unha técnica que se chamaba ritmografía, que era que os dobladores traballaban sin imaxe, con os textos acotados, reproducíanos, pero non funcionaba, e as versións esas eran rexitadas polos alemáns nas cidades, pero aceptadas nas zonas rurais. Pero houve unha serie de acontecementos que acabaron en que os alemáns preferisen a dobraxe. O primeiro acontecemento foi a adopción de versións multilingües. A súa introdución constituiu un elemento fundamental, porque co paso do tempo tivo o efecto de inclinar a balanza da escolla do público. Cando as versións multilingües estaban en decadencia, o hábito levou os consumidores a demandar dobraxe no canto subtitulado. Un segundo motivo foi, evidentemente, o cambio político do nacionalismo extremo do Terceiro Reich. Impúxose a censura e as obras declarábanse válidas polo Estado, Staatspolitisch wertvoll, ou artísticamente válidas, Künstlerlich wertvoll, polo censor. E a miúdo, as versións dobradas de filmes estranxeiros levaban mellor nota do censor que as subtituladas. Ademais, unha lei de 1932, antes do Reich, decretara que a dobraxe dos filmes estranxeiros tiña que ser realizada por actores alemáns en Alemanha. Por tanto, os grandes estudos que estaban en Joinville para doblar en alemán tivéronse que trasladar a Berlín. O terceiro acontecemento que inclinou a balanza en Alemanha foi a decisión da UFA, o principal estudio da Alemanha durante a República de Weimar e o Terceiro Reich, de usar a dobraxe como medio para darlles traballo aos seus actores desempregados. Con todo, compre dicir que a dobraxe non está ligada ao fascio necesariamente. Blin dinos que no Terceiro Reich o público non estaba feito de todo a ver filmes dobrados, pero iso sí que ocorreu definitivamente na posguerra alemana. Porque os aliados, os ingleses e os americanos, poderían, se quixesen, cambiar o tipo de traducción audiovisual. Puderon interesarse os aliados por cambiar o formato de transferencia de idiomas ao subtitulado para que o público fose máis receptivo a unha lingua estranxeira. E por iso ocorreu o contrario, justamente por razóns económicas. Hollywood non tivera acceso ao mercado alemán desde 1941 e as películas eran un medio de escapar da realidade e ao mesmo tempo unha ferramenta de reeducación e propaganda cultural para os países aliados. A demanda de filmes do público alemán era alta, pero o stock de 2.500 filmes americanos que foran producidos durante a guerra non se podían exhibir sen máis xa que eran rotundamente antixermanos. Así que a dobraxe proporcionoulles unha vez máis unha ferramenta útil para manipular films para que vesen encaixado no mercado alemán. Escenas potencialmente ofensivas foron suprimidas e os diálogos adaptáronse para agradar ao público alemán. En definitiva, a estas alturas debera estar claro que a dobraxe se orixinou nos Estados Unidos e chegou a Europa nos anos 30, como polo demais di calquera manual de historia do cine ou da traducción audiovisual. Así a todo, resiste a especie de orixe franquista. E iso contra todas as evidencias históricas e malia que autores de prestixio como Cabrera Infante afirmen decididamente que las películas no se empiezan a doblar en España bajo Franco, Primo de Rivera, sino en la República, en 1934. En esta data, Diel se inauguraron os primeiros estudios de doblaxe en español, propiedade da poderosa Metro-Goldwyn-Mayer. En realidade, hai no que situar isto en 1963, en Barcelona, nos estudios Trilla la Riba, pero acerta no esencial. A dobraxe no Estado español hai que datala na República. Aqueles que teiman coa conexión da dobraxe con Franco
baséanse únicamente na orde de 23 de abril de 1941, na que se dicía que, salvo autorización especial, queda prohibida a proxección cinematográfica noutro idioma que non fora o español. Pero aquí a dobraxe non é máis que un instrumento que usa ese réxime na defensa do español. Promóvese a dobraxe, pero non pola dobraxe en sí mesma, senón para, seguindo a liña ideolóxica do réxime, defender o castelán. Tirar en conclusión que, como aquel réxime promovía a dobraxe franquista é falaz. Reducindo isto ao absurdo, podríase dicir o mesmo xeito que como Franco promovía o castelán é franquista, o cal non se pode soster seriamente. Ademais, 5 anos máis tarde, en decembro de 1946, promulgase outra orde que establece que aquelas películas, e con Franco, que aquelas películas que non obtiran o determinado permiso de dobraxe podían ser emitidas en versión original con subtítulos. Non imos dicir por iso que o franquismo defendera os subtítulos sería unha necedade, senón que se refería a eles como algo instrumental. Pero tampouco se pode dicir contra todas as evidencias históricas que a dobraxe fora un produto derivado do franquismo. A dobraxe xa estaba presente nos cines desde a República. A segunda idea preconcibida, o segundo prexuízo, que nos fai que nos miren así por riba do ombro, é o de que a dobraxe só existe aquí, non? Que é unha excepción no ámbito europeo. Coincidendo cun cambio de goberno da Xunta, coa segunda canle da televisión de Galicia, empezáronse a executar unha serie de decisións sorprendentes que van contra toda a lógica das audiencias, contra toda a función pedagóxica ou de entretemento e mesmo contra o que é a política que se segue nas televisións de toda Europa. Como foi, por exemplo, emitir series infantís como os Teletubbies en versión original con subtítulos ou a serie Suiza Amy, Dutch Amy en versión original pura e simple, que provocaron cartas á prensa e queixas por parte dos espectadores. Hoxe séguense cometendo determinadas irregularidades, entre elas que aparece a versión original por defecto en determinadas plataformas de televisión, o cal constitúe un escándalo. O noso modo de ver, e seguro que a miña compañera pode falar disso moito mellor que a min. Creemos que detrás desta política louca, porque non se dá en ningún sitio de Europa, había un bello prexuízo. Latexaba o pensamento de que, ao fin e ao cabo, a dobraxe é unha anomalía, eso existe aquí. Efectivamente, hai quen pensa que a dobraxe é unha excepción en Europa. Pero o certo é que existen moitos países europeos e non precisamente nos máis pequenos, en territorio ou importancia. Aínda que as proporcións de dobraxe cambian respecto do medio, no que se emite, se é televisión ou se é cine, cinguíndonos soamente as televisións, podemos dicir que no noso continente hai 3 grupos que, grosso modo, son países grandes ou dobradores, Alemanha, Austria, Eslovaquia, España, Francia, Italia, Hungría, República Checa, Suiza e Bélxica de fala francesa, países pequenos ou subtituladores, Reino Unido, Noruega, Suecia, Finlandia, Portugal, Holanda, Grecia, Rumanía, Bélxica, neerlandófona, e países bálticos ou países con voice-over ou voz superposta, que son Bulgaria, Letonia, Lituania, Polonia e tamén o 33% de Estonia. E en Bulgaria casi é dobraxe porque utilizan para voice-over, en vez de utilizar unha persoa ou dúas, utilizan 9, ou 8 ou 9. O sea, que casi é dobraxe. E hai que salientar, por exemplo, o caso do Reino Unido, que debe ser, eu creo que considerado aparte, xa que en vez de ser un país consumidor, se trata dun país produtor de produtos audiovisuais traducidos. Pero os datos que recollidos por Luiken nun estudio europeo que hai do ano 91 sinalaban que a preferencia cara ao subtitulado estaba os ingleses preferían o subtitulado un 30 e tantos %, comparado cos holandeses que preferían un 80%. Quero dicir que se seguísemos o principio de linguas dominantes, que está unha bella teoría, é posible que o Reino Unido tivese que traducir produtos que viran de fora, habería que ver que facían, que habería a posibilidade de que optasen tamén pola dobraxe. O mapa é moi elocuente, fala por si mesmo. Podemos observar que, tratándose das televisións, a dobraxe non é unha excepción, senón que todo o contrario. Como podemos comprobar, só hai 2 países, Malta e Luxemburgo, onde empregan versión originales en traducción ninguna. E o certo é que ali é onde é aplicable a doutrina da televisión galega, de Teletubbies, de Dutch Amy, de emitir a serie en pura versión original. Porque en Luxemburgo, pero que ocorre? Que en Luxemburgo ten como linguas oficiais o francés e o alemán. E en Malta, parte do maltés, tamén é oficial o inglés, idioma no que ven casi toda a produción audiovisual, por certo. E ademais non hai que esquecer que ali se fala bastante italiano. En todo caso, estamos a falar precisamente das 4 linguas maioritarias da Unión Europea: alemán, 18%, francés e italiano, 13%, e inglés, en 12%. Non se pode aplicar a mesma receita destes grandes países a linguas minorizadas que están en perigo,
como é o caso do galego. Hai que pensar no ámbito no que nos movemos e no hábito dos consumidores audiovisuais. Galicia está inserta nun territorio de longa tradición dobradora e empregar solucións válidas para o rico ducado de Luxemburgo ou a alegre illa de Malta aquí é un suicidio cultural. Aquí estamos insertos no Estado español, nun territorio dobrador. O espectador que quere ver unha película dobrada non se lle pode dar unha película subtitulada e moito menos unha película en versión original, porque o seguinte que fará e o que fai, claro, é acudir a unha versión dobrada en español. Hai que darlle polo menos as dúas versións. Resulta que este é un estudio de 31 países europeos encargados pola Comisión Europea. E resulta que neses 31 países europeos, estes son datos, estes non son elucubracións. E resulta que nestes 31 países europeos, en todos eles, os produtos infantís son dobrados. Varía a franxa de idade entre os 8 e 12 anos, pero a ningún responsable das televisións europeas se lle ocorreu ese desmando cognitivo e pedagóxico de ofrecer versión original ás audiencias infantís. A televisión de Galicia constitúe, con esta ousadía, a verdadeira excepción no territorio europeo. O caso paradigmático dos Teletubbies co que iniciábamos este apartado merece estar incluído dentro da terceira falsa idea da que imos falar de seguido, porque o argumento, mellor dito, que deu, a resposta que deu a Televisión Galega foi que a Galega 2 tiña unha programación experimental e consideraba interesante estimular aos nenos no uso dunha terceira lingua. Dado este pensamento da Televisión Galega, que podemos denominar máxico, compre ver se con datos se a dobraxe é un atranco para aprender linguas, que esta é unha idea absolutamente que está nas masas, pero non se corresponde coa realidade. A dobraxe, aquí temos os países con menos coñecemento de linguas estranxeiras. Nun artigo que apareceu no Frankfurter Allgemeine, titulado A arte da sincronización, o autor, tal Marcus Engelhardt, dicía que calquera pode observar andando polo mundo que non en todos os países onde se emiten películas en versión original falan as persoas as linguas estranxeiras como os discípulos de Xesús en Pentecostés. Sostiña o autor que non cría que a dobraxe tivese efecto ningún na aprendizaxe de linguas e poñía como exemplo a Grecia. Como veremos, os datos empíricos danlle a razón. Pódese afirmar, isto é un pouco de broma, non, apelando ao sentido común, que a produción audiovisual en versión original non dá, contra o que di certo pensamento trilingüe, maior capacidade para aprender linguas. Un espectador pode sentar horas e horas diante da cadea Al Jazeera, que, aínda que bote tantos anos como botou o Sanero escoitando o canto do paxariño no mosteiro da Armenteira, non vai aprender árabe. Nunha escola oficial de idiomas, a media de horas son 150, 150 anuais. Imaginade a cantidad de horas que ten un dobrador ao longo do ano. Son como miles de cursos de escola de idiomas. Se ver películas en versión original, e isto se poden facer estudios, non se fan estudios disto. Oye, xente que faga sociolingüistas que vayan, pregunten aos dobradores cal é o seu coñecemento, etc. Se ver películas en versión original dera coñecemento de linguas, un grupo profesional como nós, os dobradores, que levan 30 anos traballando co inglés, vendo traducido, repetindo as estructuras con cada frase no seu contexto, dominarían esa lingua. Así a todo, a realidade desmente a ficción. Os dobradores hoxe saben tanto inglés como hai 6 lustros. Non damos aprendido o mellorado inglés se non nos sabíamos antes. Outra cousa é que se coñezan unhas estruturas básicas do idioma e aí sí que a aprendizaxe pode progresar. Antes eu decía pode progresar exponencialmente, agora xa creo que pode progresar simplemente co elemento audiovisual. De todas maneiras, é certo que estamos afeitos ao hilo tópico de que os portugueses son moi bons coas linguas porque teñen legendaxe, non dobraxe. Pode ser. O caso é que habría que preguntarles aos brasileiros que si teñen dobraxe ou dublaxe, como lle chaman eles. Podemos preguntarles aos brasileiros se son bons en idiomas ou non. O que si é certo, o que din os fríos datos, é que segundo os estudos feitos a nivel europeo, non hai base algunha para tirar esta conclusión. En primeiro lugar, segundo os datos do Eurobarómetro Especial 243, que os meus compañeros, por desgracia, xa coñecen, dos europeos e as súas linguas, comprobamos que os españois
que teñen dobraxe, están 2 puntos por riba dos portugueses que teñen subtitulado en coñecemento de linguas estranxeiras. Segundo estes datos recollidos por este Eurobarómetro, os países con menos coñecementos, isto era a imaxe anterior, pero bueno, os países con menos coñecementos de linguas estranxeiras son Irlanda, con 66%, Reino Unido, con 62%, Italia, con 59%, Hungría, Portugal, que tamén é dobradora, e España. O que importa como veremos despois, non son as películas, senón é o ensino. En Inglaterra, no Reino Unido, a lingua estranxeira é optativa, non está no currículo, non está. E por iso, como non está no currículo educativo, eles teñen menos dominio, bastante menos dominio. Bueno, repito, disculpa, aparecen neste contexto as nacións das Illas Británicas liderando o descoñecemento de linguas estranxeiras malia ser países subtituladores. Evidentemente, a razón é que son países que teñen a lingua que domina a produción audiovisual no mundo. Son países produtores, por así dicilo, e non parece ter tanta necesidade de aprender as linguas, xa que nin sequera é materia obrigada no currículo escolar. O que está claro é que hai máis razóns de todo tipo, sociolóxicas, políticas, económicas, colonialismo cultural. Hai un profesor da Universidade de Copenhague, Henrik Gottlieb, que fala do colonialismo inglés a través dos procesos de subtitulado. E eu creo que ten razón. Casi todas as ideas grandes de políticas que hai hoxe en día en España, no Estado español, oh, Dios. Bueno, aí tedes o que as maneiras de aprender idiomas, o número de linguas que se falan en diferentes países non se corresponde coa diferencia entre países subtituladores e países dobladores. E vivir nun país que favorece a dobrarse non se corresponde con un menor nivel de dominio de idiomas. Este é o gráfico do que vos falaba. Permitidme que diga, vou ir a un excurso, quedan 2 minutos, pero bueno dicir. O que ven dicindo este estudio, ademais do Eurobarómetro 63 o 243 especial, o interesante é destacar que neste extenso estudio feito no 2007 sobre as necesidades e as prácticas dobradoras e subtituladoras na industria audiovisual europea, dice claramente nas conclusións que non ten nada que ver que as maneiras de aprender linguas e o número de linguas que se falan non se corresponde con esta visión. A única maneira, e estou saltando, se establece nítidamente que a única situación na que se pode considerar que a televisión xogue un verdadeiro papel na aprendizaxe de linguas sería o subtitulado intralingüístico. É dicir, subtítulos na mesma lingua da película, que é moi pouco frecuente en Europa, só en algunhas publicacións como Speak Up, etc., combinado con unha total inmersión no país estranxeiro. E falando deste tema, neste minuto que me queda, ven a conto mencionar aquí de maneira un tanto digresiva, facendo un excurso, o caso excepcional, outro pincha carneiro da TVG, do programa Morangos con Azúcar, no que se intenta ensinar portugués en inmersión no país, pero sí con subtitulado intralingüístico. Nada que opoñer, pensamos, pero sempre, eso penso eu, desde a miña ignorancia, sempre que se entenda sociolingüísticamente como 2 linguas. Non imagino a televisión catalá emitindo unha serie en occitano ou unha televisión india emitindo en urdu, pero todo pode ser. Eu creo que esa serie suscita moitas preguntas. Debémonos render e facer, como dicía Rodríguez Lapa, do portugués a nosa lingua culta? O galego debe subsumirse xa no portugués? Debemos clausurar a Academia Galega, pechar a TVG, o Consello Galego? Estamos dicindo outra vez que o galego non vale? Seremos outra vez analfabetos na nosa lingua? O modo de ver como paisano non existe ese continuum dialectal. Para mí a fronteira é un feito real. Eu paso dun lado a outro e hai unha fronteira. Son a mesma lingua. Hai diferenzas de todo tipo, fonéticas, morfosintácticas, semáticas, ata pragmáticas. É suficiente para falar de linguas? Aquí estamos confundindo, hai un tema que é de intelixibilidade de linguas, que quen pensa que é unha lingua intelixible con outra, son o mesmo idioma. Non é así. Non é así. Podemos falar do noruego, do danés, etc. E se queredes falamos das normativas do noruego. A atitude, vou citar, antes de que se acabe a cousa, 2 citas de Clara Azevedo Maia, que dice:
Que di, a atitude científica que assenta na análise estrutural do galego e do português só permite considerá-los como duas línguas muito aparentadas, mas duas línguas contudo diferentes. E Fernández Rey di, na actualidade, desde o punto de vista estrictamente lingüístico, as dúas marxes do Miño falase o mesmo idioma, pero os dialectos miñotos e transmontanos son unha conjugación dos falares galegos cos que comparte trazos comuns que os diferencian, etc., etc. Hai no actual occidente peninsular dúas linguas modernas con diferencias fonéticas, morfosintácticas e léxicas que non poden impedir a interconversión. O que di Fernández Rey é que sociolingüísticamente son dúas linguas distintas. Dúas linguas distintas. Eu creo que ese é un nivel... Eu non digo que non sexan a mesma lingua, pode que o sexan. Eu deixo iso para os especialistas en filoloxía románica. Pero eso non se lle pode dar, ese debate non se pode lanzar así, sen máis, ao público galego. Eso é o que penso. E supoño que xa se me acabou, non? Ben, boa tarde. Antes de máis, grazas ao Consello de Cultura Galega por este convite e a vos pola vosa asistencia. Bueno, a presente comunicación que me acaba de pisar Xerardo, non? Nun 50%, non? Nun 50%, pero claro, ao falar dunha panorámica histórica coincidimos e menos mal. E menos mal. De feito, acabo de aprender que os actores e actrices de dobraxe non son bilingües en inglés. Eu pensei que sí. De tantas horas que vedes en inglés é nada. Bueno, pois, na miña comunicación, o que quero é un pouco dar conta dos procesos de nacionalización e de normalización, porque, bueno, nós sempre que vivimos aquí en Galiza, non, pois falamos da normalización lingüística, pero claro, como lle chamamos a normalización lingüística que fai o Estado ou os Estados para a erradicación das outras linguas que teñen? Porque a mellor tamén a fan. Entón, pois, bueno, pois comezarei, ou tiña pensado comezar con unha perspectiva histórica, non, do nacemento desta técnica audiovisual alá polos anos 20 en Europa e rematar, non, un pouco coa dobraxe nas diversas canles televisivas con lingua propia, non? Co que vou saltar automáticamente que a dobraxe comeza a finais da Primeira Guerra Mundial, o filme primeiro que se estrea é Don Juan, despois o cantante de jazz, despois aparecen as versións múltiples que rematan no ano 31, e a partir do ano 32 aparece o dubbing, etc., etc., etc. Di Rodríguez que o termo nacionalización debe entenderse como un proceso consciente levado a cabo polas elites políticas e cultural dos Estados para expandir e asimilar entre a población dos seus territorios unha serie de símbolos co obxectivo de transformar os seus habitantes en cidadáns dun novo entramado colectivo político identitario como é o Estado-Nación. Moreno Cabrera, pola súa parte, que foi un lingüista que saiu un pouco rana ali alén do Pan Tornelo, di que a idea fundamental do nacionalismo lingüístico consiste na suposición de que a variedade lingüística promovida como lingua nacional é superior a calquera outra variedade lingüística dentro do propio Estado e que, ademais, ten máis valor comunicativo que as demais variedades ou linguas que se falan no territorio nacional que pasan a quedarse limitadas no seu localismo e están impregnadas dunha idiosincrasia identitaria que se supón superada pola lingua nacional común. As primeiras medidas nacionalizadoras comezarán no século XVIII coa chegada da dinastía borbónica ao poder e tras a Guerra de Sucesión, onde comezará a vincularse idioma a nación. E posteriormente nas Cortes de Cádiz de 1810 que darán lugar á Constitución Española de 1812, onde nacerá o concepto nación española. Porén, a presente comunicación vaise, bueno, pois para a presente comunicación realmente ten en conta o período, non, a partir, non, da ditadura de Primo de Rivera, por ser aquel no que se marca un pouco o nacemento, non, do cine sonoro realmente en Europa. A chegada da Segunda República
caracterizouse, se quere, por un paréntese no respecto á nacionalización lingüística, xa que recoñecía a existencia de realidades lingüísticas, ademais de castelá, e a posibilidade de usar outras linguas oficiais. Do mesmo xeito que introducía na configuración orgánica o sistema o termo Estado integral. A vitoria do franquismo supuxo, unha vez finalizada a guerra, o triunfo do nacionalismo esencialista, patriótico e reaccionario, e a prohibición de calquera do resto dos idiomas peninsulares no ámbito público, e aínda que a ditadura franquista si fracasou, como se pode ver por esta mesa, e polo público asistente, no seu intento, si conseguiu que en moitos ámbitos, como é o caso do audiovisual, que as minorías lingüísticas acabasen asumindo a condición de inferioridade. Neste contexto, a dobraxe consolidarase neses anos como unha ferramenta fundamental para levar unha política de nacionalización lingüística dentro do propio Estado. Estaríamos, segundo indicado por Althusser, perante un aparato ideolóxico de Estado de tipo cultural. Con todo, esta ferramenta non é exclusiva do territorio español, obviamente, como acaba de indicar Xerardo, senón que foi a predominante en todos aqueles países que adoptaron unha política de protección lingüística derivada do nacionalsocialismo. A ditadura de Franco tiña que vencer a diversidade lingüística dentro do Estado, co fin de manter a unidade nacional. De acordo coas súas bases ideolóxicas, tomáronse as medidas legislativas oportunas co afán de impoñer o castelán e acabar co resto das linguas dentro do propio territorio, xa que a ideoloxía franquista, levada a cabo polo réxime, negou na práctica que o Estado fose plurilingüe e actuou en consecuencia. O Departamento de Cinematografía daba a consigna no ano 1940 de que todas as películas deberían estar dialogadas en castelán, prescindíndose de dialectos. Ávila apunta no ano 97 que resulta evidente que Franco nunca ignorou a importancia que o cine tiña para moldear a mente dun pobo. Vou pasar, obviamente, pola orde do 23 de abril de 41 que xa mencionou Xerardo, é que realmente esta orde durou 5 anos ata o 31 de decembro do 46. O tema é que neses 5 anos, aínda que pareza mentira, o espectador xa se fixera a escoitar os sectores estranxeiros no seu propio idioma. Deste xeito, e malia finalizar a obrigatoriedade da dobraxe, a partir de mediados dos anos 40, consolidarase a profesión. O 28 de outubro do 58 comeza a súa andaina na televisión española e o férreo control da programación provoca por parte das autoridades censoras, propiciou un dominio absoluto da posta en escena do discurso televisivo e, polo tanto, do doutrinamento cultural do pobo a través deste medio. A partir de mediados dos 70 e principios dos 60 e principios dos 70, Televisión Española aposta pola dobraxe e provoca que o sector se revitalice coa aparición de novos estudios de grabación. A partir do ano 82, as canles públicas de televisión autonómicas comezarán a dobrar nas súas respectivas linguas cun obxectivo eminentemente normalizador. E agora vou, a falar do outro aspecto que é o da normalización lingüística e que creo que é o interesante para este ámbito no que estamos hoxe. A década dos 80 caracterizouse polas transformacións sociais, políticas, económicas, que terá unha relación moi directa coa variedade das linguas minorizadas. Neste contexto nacerán as televisións públicas de Euskadi, Cataluña e Galicia e, posteriormente, no ano 2003, da Televisión Pública de Asturias, co obxectivo de normalizar as linguas propias. Deste xeito, como afirma Barreiro, no ano 2015, despois da morte de Franco, a dobraxe deixa de ser un inimigo e pasa a ser un aliado. Bastantes anos antes,
Tamén Ávila apuntaba que coa chegada da democracia a dobraxe en éuscaro, catalán e galego se convertiu nun elemento fundamental para conseguir a normalización lingüística destas linguas. No caso de Euskal Telebista, resultou ser de vital importancia para a promoción do éuscaro e un medio indispensable de unificación e prestixio da lingua. Como apunta Larrinaga, non é exagerado dicir que Euskal Telebista naceu da nada, que a situación legal era precaria, que a lingua na que se ia emitir non fixera nin 15 anos no camiño da unificación, que esta se pensara para o rexistro escrito e non para o oral, e que os profesionais bascófonos, con experiencia en medios audiovisuais, eran moi poucos. Mesmo así, estamos falando dunha canle televisiva que, desde fai bastantes anos, por política lingüística, posiblemente, deixou a dobraxe un pouco de lado. Apostou máis polas series de produción propia e deixou a dobraxe, algo que critican normalmente os especialistas do ámbito da traducción audiovisual, do ámbito da dobraxe e do ámbito da lingüística en xeral. Cando se inaugura TV3, a maioría da poboación estaba escolarizada en castelán, coa excepción das xeracións máis novas que recibiran unha formación en catalán coa chegada da democracia. Pouco tempo despois, a canle pública incluirá na súa programación a serie Dallas e, aínda que a dobraxe en catalán deses primeiros anos non resultase moi crible, debido a que os espectadores estaban afeitos a escoitar as dobraxes en castelán, Laura Santamaría apunta que non se pode dubidar do traballo de normalización lingüística realizado pola canle pública. Male o impacto positivo neses primeiros anos, as críticas á lingua utilizada na dobraxe nos programas de produción propia e nos informativos eran constantes. Así, e con fin de contrarrestar estas desconformidades, publicarase no ano 1995 o primeiro libro de estilo da televisión catalá. Por outra banda, estas diferencias de opinión, verbo da lingua usada no servicio de produción allea da canle pública, fixeron que se sistematizasen diversos criterios de orientación que darán lugar ao libro de estilo estruturado do ano 1997. Nese mesmo ano tamén nacerá o boletín Versión Doblada, cunha tirada de 12 números que rematará no ano 2005, e a partir do ano 2006 crearase o portal que xa presentou esta mañá Luz Méndez, de que agrupa todos os materiais lingüísticos da radio e televisión públicas catalás e que está en constante proceso de revisión. No ano 2003 créase a Televisión Pública de Asturias co obxectivo de potenciar e normalizar o uso da lingua. E, aínda que a dobraxe en asturiano non naza da man da TPA, xa que a primeira dobraxe nesta lingua é do ano 2002 na canle privada Teleasturias, esta si estaba chamada a convertirse na entidade iniciadora de traducción de material audiovisual ao asturiano. Unha vez creado o ente público, segundo Barreiro, non existe xustificación máis alada ideolóxica para que a TPA non faga unha aposta pola dobraxe. E sinala que esta aposta debería centrarse, sobre todo, en nutrir de contidos a programación infantil. Este especialista, un ano máis tarde, apunta que se quere salvar unha lingua minoritaria é fundamental a transmisión xeracional, razón pola que hai que ofrecer ás xeracións máis novas contidos televisivos do seu interese no idioma propio. Pasarei agora a falar da Televisión de Galicia, por ser o ente televisivo propio do contexto que nos ocupa. Aínda que, en xeral, os apuntamentos que darei sobre a dobraxe e normalización lingüística xa podemos albiscar que poderían ser válidos para as outras comunidades estatais con linguas propias. A TVG naceu nun momento importante para contribuir ao proceso de normalización lingüística do galego. Cando se inaugura o ente público televisivo, a sociedade galega atopábase nun momento de apertarismo relativo que favorecía o uso do galego en sectores que ata entón empregaban maioritariamente o castelán para se comunicaren, tanto no espazo público como privado. Como apunta Soengas, para reforzar as tendencias dese momento, por primeira vez os galegos tiñamos un referente importante, a Radio Galega,
e a Televisión de Galicia, uns medios creados nos que se amosaban, sobre todo a televisión, que o noso idioma tiña as mesmas posibilidades comunicativas que calquera outro idioma e que en Galicia nos podíamos desenvolver perfectamente empregando únicamente o galego para calquera tipo de actividade sen recorrer ao castelán. Este especialista segue argumentando que o desenvolvemento das tecnoloxías e da comunicación posibilitaron a chegada da televisión a zonas illadas e de baixo nivel cultural que pensaban que na cidade só se falaba castelán e que o galego só valía para desenvolverse no ámbito rural. Unha falacia inculcada durante décadas de represión para favorecer o uso do castelán como idioma dominante. A TVG tamén favoreceu o uso do galego en núcleos ou sectores nos que se empregaba pouco porque se consideraba que era un idioma de segunda categoría. Así pois, a través da nosa televisión todo o país puido comprobar que o galego non era un idioma marxinal que só falaban os labregos, ao tempo que se demostraba que na cidade tamén se podía vivir perfectamente sen necesidade de falar en castelán. De feito, unha simple telenovela, considerada un produto menor, favorecía que os galegos e as galegas escoitasen a súa lingua nos diversos contextos. Non podemos obviar a contribución que estas series tiveron no proceso normalizador da nosa lingua, mesmo que só sexa polo seu volume. Outra cuestión diferente é pensar se está ben ou non que o noso proceso normalizador conte con este tipo de axudas. Mas a realidade non se pode cambiar. Estas telenovelas existiron na nosa grella e foron vistas por unha parte importante da nosa sociedade. De calquera maneira, eu penso que a normalización do idioma non debe estar baseada única e exclusivamente nun só pedestal, senón que debe ter múltiples soportes. O poder anticipador da TVG ten un valor pedagóxico, creador dun modelo imitable en dous sentidos, tal e como apunta Raúl Veiga, axudando ao cambio nas actitudes sociolingüísticas da poboación ao generalizar a validez da lingua galega e potenciando a instalación e a aceptación dun estándar culto. Coira, pola súa banda, refire que, como ferramenta de política lingüística, a TVG demostrou unha gran eficacia, permitindo o acceso do idioma galego a un terreo vedado ata entón e de tanta consideración social como é o da televisión. De aí derivou un notable esforzo económico para a dobraxe ao galego de series e películas, co conseguinte establecemento no país de empresas e profesionais da dobraxe. A dobraxe en galego nace, pois, da man da TVG, que se crea co obxectivo, repito, de normalizar e potenciar o uso do idioma propio. Polo que non se pode entender a dobraxe a marxe da súa relación coa lingua. Dicir isto equivale, en termos de normalización, a dicir que o debir da lingua, da dobraxe e da TVG son inseparables, tal e como apunta Antón Dobao. A institución desa convención de traducción, indica Veiga, e a posibilidade de construir un universo fílmico lingüísticamente normalizado exerceu e exerce efectos moi positivos sobre a realidade, ao contribuir a facer aceptable a extensión constante de ámbitos do uso do idioma. A arte, o audiovisual, anticipan así outra Galiza, outro mundo, porque a lógica interna da ficción exixe que todos os personaxes falen galego, mesmo aqueles que non o farían habitualmente ou que non o farían nunca. Aí está o significado e o valor da dobraxe de filmes foráneos ou mesmo propios se estiveren rodados en castelán. Así é todo, 33 anos despois do nacemento da dobraxe en Galiza, resulta curioso comprobar como cada ano se publican artigos sobre estatísticas do uso de galego na nosa comunidade e como faltan estudos sobre a influencia que exercen nos cativos as series infantís dobradas, ou a importancia que ten para unha persoa galega e que fala a lingua propia, mas que vive no noso rural, comprobar que a súa lingua é falada polas diversas capas sociais, ou igual que faltan materiais de apoio neste ámbito, tal e como acontece en Cataluña, a non ser aqueles primeiros números do boletín Retallos de Lingua aparecidos alá no ano 2004, se mal non lembro, verdade, Moncho? Comprobamos xa que logo que a dobraxe en galego vai unida ao nacemento e posterior desenvolvemento da TVG, en tanto que motor de arranque dunha industria cultural,
ao propiciar unha infraestrutura inexistente con traductores, axustadores, actores e actrices de dobraxe e empresas que antes do nacemento do ente público non existían. E tamén verificamos que esta modalidade audiovisual resultou ser unha das pezas importantes, por non dicir a máis importante, da política de normalización lingüística levada a cabo no país. Gustaríame apuntar unha serie de consideracións que considero que poden ser extraídas a partir desta comunicación, aínda que foi super resumida, pero coa aportación de Xerardo antes, e coa miña, coa achega. A mí que quedou pola mitad. Coa achega. No, está todo polo reloj. A primeira delas é que, alén da dobraxe, ademais do Estado español, a dobraxe instálase naqueles países de Europa que teñen outras linguas dentro dos seus territorios, onde se aplicaron diversas leis co fin de nacionalizar a lingua maioritaria, como é o caso de Francia ou Italia. Francia conseguiu impoñer o francés como lingua hexemónica, relegando outras linguas a un segundo plano, como o bretón, o catalán, o corso, o franco-provenzal, o galó, o normando, o occitano ou o picardo. Sito como exemplo que antes da Primeira Guerra Mundial falaban occitano alrededor de 8 millóns de persoas e que na actualidade o seu uso se restrinxe ás zonas rurais e montañosas dos Pirineos e Alpes provenzais. Algo similar ocorreu en Italia coa minorización do calabrés, do corso, do emiliano, franco-provenzal, friulano, ligur, lombardo, napolitano ou piemontés. Considero que unha das razóns polas que Portugal non optou pola modalidade dobradora foi porque o portugués non corría perigo dentro do propio Estado, xa que a lingua mirandesa nunca supuxo un risco para a lingua maioritaria estatal. Partindo desta consideración, a segunda é que a dobraxe non é unha modalidade imposta por Franco, tal e como afirman os diversos especialistas do ámbito, diversos, non todos, especialistas do ámbito cinematográfico, xa que a súa aparición data do ano 1932, anterior, polo tanto, á chegada do ditador. Aínda que considero fundamental que a opción da dobraxe se impón pola vontade de incrementar as ganancias por parte de certos sectores da industria cinematográfica, creo que a verdadeira razón de elección obedece a razóns de raíz sociocultural, ideolóxica e lingüística, pois o feito diferencial lingüístico será determinante na difusión dunha conciencia nacional. A terceira dá conta da importancia da dobraxe na normalización lingüística das linguas propias do Estado. Pódese comprobar que as comunidades autónomas do Estado con lingua propia non quedan á marxe do proceso de normalización que as televisións públicas ofrecen. Deste xeito, as canles públicas de televisión foron e seguen sendo un dos principais instrumentos para desenvolver unha determinada política lingüística en comunidades nas que, debido aos case 40 anos de ditadura, o idioma estivo relegado a un segundo plano. Así, un dos logros das televisións autonómicas con lingua propia foi a institución da Convención de Dobraxe, vencendo as resistencias diglóxicas a poder de horas de emisión de ficcións que precisaron o deseño de modos de falar para situacións e personaxes que só tiñan un referente en español. Por outra banda, e a modo de conclusión, gustaríame indicar que a dobraxe, en tanto que actividade económica que forma parte dun sistema cultural, resultou ser unha importante fonte de ingresos económicos nas comunidades anteriormente indicadas, do mesmo xeito que foi un instrumento de comunicación social que contribuiu a modelar a identidade cultural das mesmas. Moitas grazas. Vou para lá.
A ver, como se pon isto todo total, que non dou agora topado. Pero non vexo presentación. F5. F5. Ben, xa está. Bueno, pois moi boas tardes a todas e todos. Agradecer ao Consello que organizar estas xornadas, que dende logo fan moita falla, hai que repetilas máis veces, polo menos para vernos. Xa os compañeiros pisaron algo, nos vamos pisando todos un pouquiño, porque o tema é recurrente, non? Eu, en principio, estou aquí para falar un pouco da situación do sector da dobraxe en Galicia como representante de Apradoga. Apradoga, para os que non coñecedes, é unha asociación de profesionais da rama artística da dobraxe de Galicia. Entón, aquí teño un pouco das finalidades de Apradoga. Bueno, aquí vexe ben, non teño unhas gafas. En donde vemos que Apradoga é unha asociación profesional sen ánimo de lucro da que forman parte actores, directores e axustadores adaptadores de texto que desenvolven a súa actividade laboral no sector da dobraxe de Galicia. Somos membros concienciados sobre os diferentes problemas que afectan o entorno laboral. Pretendemos promover cantas actividades contribúan a mellorar a nosa cualificación como profesionais, xa que estamos determinados a conseguir un futuro dentro da nosa profesión e ter unha profesión con futuro. Para levar adiante esta arela, impulsaremos a consecución do noso recoñecemento como colectivo profesional que cumpre unha función social prioritaria, xa que unha dobraxe de calidade contribúe de xeito imprescindible á defensa, apoio e normalización do idioma galego. Son fins da asociación a promoción da defensa da imaxe pública, do traballo dos asociados, impulsando cantas actividades contribúan á súa mellora profesional. Organizáronse as xornadas de dobraxe lingua, traballo nas aulas e obradoiros de dobraxe lingua, igual que tamén se colaborou con moitas das actividades organizadas por outros sectores nacionais. Vemos xa máis ou menos o que é a Apradoga e agora imos a pasar o que sería o cabalo de Troia. O sector da dobraxe en Galicia, en galego, adoece dunha dependencia absoluta da TVG, dependencia que a propia TVG propiciou no seu momento fundacional, cuxa programación se nutría case exclusivamente de ficción dobrada e que mantivo, se ben con reduccións de horas de programación, ao longo dos 3 seguintes décadas. Iso permitiu formar profesionais especializados e empresas de traducción audiovisual e a consecución de modelos de referencia lingüística axeitados. No caso da dobraxe, un pouco esta frecha verde que temos aquí, a tradición audiovisual está totalmente e estivo sempre controlada pola Televisión de Galicia, polos servicios lingüísticos da Televisión de Galicia. Para destacar a potencia da televisión autonómica, isto xa dixo Xerardo, o dos libros, ímolo dicir outra vez porque nunca sobra, non? Por destacar a potencia da televisión autonómica como instrumento normalizador, basta reparar nun dato. A tirada media dun libro en Galicia en 2007 era de 1.643 exemplares. A tirada dunha película dobrada nese ano multiplicaba por 100 esa cifra. E segundo fose o filme e cunha programación axeitada, podía multiplicarse por 200 ou 300. Se multiplicamos estas audiencias polos 365 días, podemos facernos idea do potencial do instrumento. O Plan Xeral de Normalización Lingüística, no artigo 20 da Lei de Normalización Lingüística do ano 2004, aprobada por unanimidade no Parlamento de Galicia, establece como deber para a Xunta de Galicia o fomento da dobraxe e a subtitulación. A propia Real Academia Galega considera que o estándar de uso público da lingua galega establécese mediante o concurso de diversos axentes que contribúen ao seu prestixio e valoración social. Neste sentido, o labor dos equipos de dobraxe en galego é fundamental para a consolidación dun estándar correcto. Entendemos que o actual nivel alcanzado polos nosos dobradores é altamente satisfactorio e está a operar sobre os receptores como un modelo de referencia positiva. Non o puiden evitar. Logo de ver as posibles excelencias da TVG, se programara con cabeciña,
Non é de extrañar que nacesen programas como o Xabarín, que se converteu nun fenómeno social con máis de 100.000 socios, e a autodenominada Xeración Xabarín. Por cento, creo que cumpre 23 anos, non, o Xabarín? 24. A dobraxe hoxe segue a ser a pértega máis efectiva na que asentar o proceso normalizador desde o ente autonómico. Corporación, digamos agora, mellor, non? Sen que a súa función poida suplirse con concursos, programas de temática fixa ou programas de humor. A nosa comunidade conta cun poderosísimo instrumento para colaborar co esforzo normalizador que debe quedar fora do disenso político. A pesar de que quedou máis que demostrado que o labor dos equipos de dobraxe en galego é fundamental para a consolidación dun estándar correcto ou formal, e a importancia lingüística que posúe a emisión de películas de cine e series dobradas, pasamos de ser un piar importante da TVG a ser ignorados e relegados case á extinción. Aquí fixen unha pequena historia do Xabarín, no ano que nace, como funcionaba a nivel cultural. É curioso ver as páxinas do Facebook no 2010, que foi cando se retira, saía con 42.054 gústame e con 41.255 seguidores. Agora, na actualidade, data esta de hai 2 días, os gústame son 438 e os seguidores 447. Se cadra ten que ver algo coa programación, coa grella, co que aí se emite. Bueno, aí queda. A situación de abandono do sector por parte do ente público foi posta de manifesto por a Pradoga a todos os grupos políticos do arto parlamentario. E de todos recibimos moi boas palabras. Pero a hora de levar a cabo iniciativas legislativas que paliaran a situación, tales iniciativas foron sempre rexeitadas polo Goberno da Xunta de Galicia, facendo súas as teses dos responsables do ente autonómico que despachaban o asunto dicindo que o espectador galego demanda a produción propia. Co obxecto de rebater tamaña lectura simplista, a nosa asociación realizou un estudo de programación a finais do ano 2015. Os datos son collidos de Qatar Media S.A. Estes datos son recollidos en tempada de alta emisión entre o 1 e o 7 de decembro, con canles de ámbito nacional e de ámbito autonómico. E aquí temos 2 esquemas. O primeiro, xa nos gustaría que seguise nese nivel de dobraxe, o 26,47% de horas dobradas no 2015. Agora, isto é un dato máis que obsoleto, non? Pero sí que sigue sendo vixente o segundo esquema, o da dereita, no que se aprecia o prime time e a fin de semana, non? Aí podemos ver claramente a ausencia de programas de cine na TVG en horario prime time e na fin de semana, a pesar de ter mercados os dereitos de emisión de películas de estrea de cine americano xunto con outras autonómicas e de emitindo en horas intempestivas ou na TVG, relegado a TVG. Fixemos unha outra comparativa para saber que hai de certo... No, espera, que me saltei unha aquí. Pasa aquí. Este. Emisión, ainda tiña aquí outra cousiña, a ver. Emisión en horarios intempestivos ou na TVG, e se observamos o que ocorre na segunda parte do gráfico, vemos que é tamén a TVG o canal que menos programa produto dobrado en horario de fin de semana, con tan só 4,8 horas. A maioría das canles son, ademais, emisións das cales son, ademais, de madrugada. O 80% do total de horas emitidas dobradas pola TVG correspondían nesta época. Agora nin reposicións, nin novas... Filmes que noutras cadeas si se emiten en horario de máxima audiencia, na TVG emítense a horas intempestivas ou son relegadas á segunda canle da TVG. Unha programación tan incompetente ten o seu reflexo, como é natural nos audímetros, tal e como se pode apreciar no seguinte gráfico, que recolle 3 exemplos de cine de estrea americano programados na TVG.
e a súa comparativa co share obtido por outras canles na emisión desa mesma película. A primeira das dúas películas finais da saga de Harry Potter, titulada aquí Harry Potter e as Reliquias da Morte, parte 1, foi emitida pola TVG en horario de tarde, ás 16:56. A segunda, titulada Un soño posible, foi emitida meses despois de madrugada, ás 0:54. Na mesma franxa horaria emitiuse a terceira, titulada Contagio. Nos tres casos, tanto Telemadrid como TV3 e Antena 3 programaron as súas emisións en horario de prime time no programa habitual de cine e con promoción. Fixemos unha última comparativa para saber que hai de certo na demanda de produción propia por parte do espectador, como nos di a TVG. A primeira táboa de datos corresponde aos datos do share recollidos por dous programas, un de produción propia, o magazine Boas Tardes, e outro de produción allea, a serie Rex, un policía diferente. Isto é no ano 2015, como sigue aparecendo na parte superior. Durante a semana analizada na franxa de tarde, pois ben, é o certo que a serie consegue mellores share que o programa de produción propia, chegando incluso a dobralo, cousa certamente impresionante se temos en conta que a serie é reposición e vai pola media dúcia de pases. A segunda táboa recolle os datos de audiencia dunhas das series senlleiras da TVG, Serra Moura, reputadas como de máis éxito e que a TVG emite en prime time. Repite a emisión cunha diferenza de 15 días na segunda canle da TVG, tamén en prime time. A observación da diferenza entre os datos das dúas emisións chamaron-nos a atención, polo que decidimos ampliar a serie de datas para saber se era unha diferenza puntual ou unha tendencia consolidada. Como se ve na segunda táboa, a tendencia é consolidada e permite saber o que gusta a produción propia. E de probado éxito segundo a súa emisión na primeira canle. Cando é tratada como a produción allea con falta de promoción na segunda canle e sendo reposición, os resultados falan por si mesmos. Por último, imos mostrar a causa directa da situación actual do sector, o descenso radical dos orzamentos para a dobraxe na TVG dende o ano 2007. No ano 2011 produciuse a entrada en vigor da obriga de someter a concurso público a partida destinada á dobraxe. Levamos dúas licitacións de concurso. A primeira o 29 de xullo de 2011 e a última o 30 de agosto de 2016. O relevante destes datos é non só observar que coa entrada en vigor de cada concurso público se produce unha reducción importantísima de presuposto do primeiro ao segundo, nin máis nin menos que cerca dun 60%. As posibles razóns de tal mingua non radican na mellora dos ratios de normalización, nin na calidade idiomática doutros ámbitos de produción audiovisual deste ente autonómico. Convén recalcar neste punto o feito de que a contratación do servizo de dobraxe está sometida a concurso público e ten unhas tarifas que son públicas, mentres que na contratación de produción propia externalizada dase unha maior discrecionalidade e unha menor transparencia. Bueno, creo que non é necesario que me pare nos datos, non? E un pouco, concluindo o dito ata agora, o que vimos neste estudo que realizou a Pradoga, o mantra da demanda de produción propia por parte do espectador é unha lectura simplista, ademais de falsa. A ausencia de programas de cine dobrado na TVG en horario prime time e na fin de semana está clara. Dos datos, obsérvase un interese nulo en atender á pluralidade social galega, convertendo o que debera ser unha televisión con vocación xeral e normalizadora nun instrumento programador de festas, verbenas e orquestras que expulsou do seu target a toda a mocidade e xuventude, precisamente aqueles aos que máis debe mirar, segundo a Real Academia Galega.
A contratación de servizo de dobraxe está sometida a concurso público e ten unhas tarifas que son públicas, mentes que na contratación da produción allea externalizada dase maior discrecionalidade. Repito, por se acaso non se escoitara antes. Nula promoción do cine na TVG. Redución sistemática dos presupostos e, ademais, tal como poñen de manifesto as empresas, prácticamente en ningún dos exercicios se chegaron a gastar as cantidades orzamentadas. E un absoluto descontrol na programación. Aquí estamos xa na situación actual da dobraxe. Estamos un pouco de loito, como podedes ver. O sector da dobraxe en Galicia e en galego adoece dunha dependencia absoluta da TVG, dependencia que a propia TVG propiciou no seu momento fundacional, cuxa programación se nutría case exclusivamente de ficción dobrada e que mantivo, se ven con reducción de horas de programación, ao longo de 3 décadas. Iso permitiu formar equipos e empresas de traducción audiovisual nun primeiro momento e a consecución de modelos de referencia lingüística axeitados. Pero, dende hai uns anos, os volumes de contratación reducíronse drásticamente até deixar as empresas ao límite da viabilidade. As empresas do sector argumentan que as marxes dos produtos son exiguas e que as ofertas que fixeron para acadar o estatus de provedor non se poden manter con este tipo e volume de traballo. Isto vou explicar un pouco porque non é o mesmo unha serie de debuxos animados que se cadra ten 15 personaxes que unha serie de debuxos que teña 2. O beneficio é superior, non? Entón, é o que se refiren as empresas cando falan do tipo de material que se lles envía a dobrar. O problema empresarial repercute, obviamente, no traballador. O colectivo de traballadores do noso sector, que na parte artística se rexe por contratación diaria, vive a dureza máis extrema da precariedade. Esgótanse as prestacións por desemprego e os subsidios, e o futuro é incerto. Ben, moito lles agradezo ás persoas que me acompañan na mesa que respetasen tan escrupulosamente as quendas, porque isto nos permite, bueno, abrir un turno de comentarios, preguntas, supoño que haberá réplicas, tanto entre as persoas que están na mesa, que poden aproveitar a ocasión, bueno, para engadir, retrucar, matizar e demais, como por suposto co público, ao que lle agradeceríamos pois, que tentásemos todos ser concretos en fin, nas intervencións para que poida ser isto máis dinámico e, polo tanto, ábrese xa a quenda de intervencións. Se ides levantando a man, pois, Óscar, aquí o primeiro, polo de agora. Está funcionando? Non. Podo falar. No, mellor que se grava. Sí. Está funcionando, vale, agora sí. A raíz da fala do profesor Xerardo estaba pensando, porque realmente inconscientemente sempre lle botamos a culpa ao dobraxe de que non saibamos idiomas ou de que non pronunciemos ben en inglés estas cousas. Eu xa tive en contacto con colegas na USC que eran de Portugal e aparentemente pronunciaban mellor. Polo que eu entendín da fala, probablemente hai un déficit no noso sistema educativo de forma xeral, na forma como se ensina a lingua inglesa ou outras linguas estranxeiras na escola, no segundo grau, etc. Porque, pola miña experiencia neste país, falta moito do uso oral desas linguas, non? Tanto da habilidade de falar como da habilidade de escoitar. Eu supoño que se esa parte educativa se fixera millor, que non habería tanto este debate ou este problema, porque poderíamos usar as linguas de forma máis eficiente. Despois, relacionando coa cuestión que dixo Xoán Montero, o nacionalismo, ás veces non nos damos conta do nacionalismo centralizador versus o nacionalismo periférico, non? Entón, me parece que é importante esa cuestión do nacionalismo centralizador tamén, visibilizalo. E, por último, pois, lamentar a situación
comentada agora por Ana Isabel da Pradoga e preguntarlle, neste último caso especificamente, como vos relacionades coas outras modalidades de traducción ou de adaptación audiovisual, por exemplo, subtitulación ou este tipo de subtitulación xa adaptada para persoas xordas, etc. Non? Porque cada técnica é unha específica, pero digamos que todo fai parte ou todo forma parte do mesmo ecosistema. Non sei quen queres que che conteste, a miña, vale, por alusións, eu digo simplemente un estudio que está feito e non hai outro. Hai dous estudios, un de Luiken, que é do ano 1991, e outro encargado pola Comisión Europea, nada menos, no 2007. E ese estudio está feito con datos de 31 países. Ahora, unha cousa se creen os datos ou non. Son datos exhaustivos feitos con falantes de 31 países. Non nego que os seus compañeros portugueses teñan un bo acento inglés, pode ser. Pode ser que sexa pola televisión, pode ser por recibir os títulos, ou pode ser pola súa educación, porque están ben educados, porque teñen unha educación superior, están na universidade, e pode ser por iso. Non o sei. De feito, os resultados do estudio ese o que din é que é a educación nun 60% nunha das estatísticas, nun 60% é como se aprende un idioma, coa educación. Por eso os ingleses son os peores en coñecemento de linguas estranxeiras en Europa. Por que? Porque non teñen no currículo do bacharelato, non teñen lingua estranxeira, se colle ou non. E logo sí que tens razón que o inglés, o problema do inglés está na educación, evidentemente, porque eu creo que se dá dunha maneira horrible. Quero dicir, o fracaso... Hai un fracaso absoluto do ensino do inglés no Estado español, como tamén creo que hai un fracaso absoluto do ensino do galego en Galicia. Quero dicir, despois de 30 anos, que a xente fale como se estuvera falando rumano, eso non ten sentido. Me explico, unha cousa é que falen ou non falen, pero cando falen despois de ir a clase durante todo un bacharelato, que falen bambuceando, eso non ten sentido. Eu creo que todos somos culpables. A ver, todos temos a nosa cota, que todos temos que aprender, pero tamén aos profesores, o ensino galego lle corresponde unha cota desa situación na que estamos, creo. Quería contar unha. Eu é que discrepo totalmente de que a subtitulación sirva para a aprendizaxe de linguas, pero radicalmente. De feito, é demostrable. A escoita dunha lingua estranxeira, para ser efectiva, ten que ser activa. Do momento que hai subtitulación, a escoita é totalmente pasiva. Entón, de feito, podémoslo comprobar cada un de nós, vendo unha película subtitulada, que automáticamente estamos máximo 3 minutos, en escoita activa e automáticamente, ou non disfrutamos do filme, que pode ser, ou senón automáticamente pasamos á subtitulación. No caso de Portugal, o caso de Portugal non é que hai xente que ten bon nivel de inglés, mellor, peor, e de todo. O que pasa é que o portugués ten unha fonética das máis interesantes e das máis complicadas de Europa. Obviamente, ter unha fonética moi boa facilita a aprendizaxe de linguas estranxeiras. No caso do galego, a fonética non é comparable ca do portugués, por exemplo. Non é comparable. Pero realmente eu estou convencido que a escoita ten que ser totalmente activa. E cando unha persoa escoita unha película en versión original, de feito está pasando a día de hoxe, na actualidade, hai unha porcentaxe elevadísima de persoas entre 16, 17 e 25 anos que maioritariamente ven as series en inglés subtituladas e eu non creo que teñan mellor nivel de inglés que as xeracións anteriores. Podo dicir unha cousa, só unha cousa. No estudio ese dice que únicamente se entende que o subtitulado funciona cando é un subtitulado intralingüístico, é dicir, unha película en inglés con subtítulos en inglés, que é como a revista de Speak Up, que ves, ou como é en galego Morangos con azúcar, que ves o portugués, despois a lexenda en galego. Solo con subtitulado intralingüístico e falta outra cousa que din, a inmersión no país. Se non hai inmersión, a inmersión desde logo é o mellor. Podes ir partir de cero e chegar ao nivel máximo. Se non tes subtitulado intralingüístico e hai máis inmersión, o que dice estudio é que non funciona realmente. En canto que preguntaba sobre a subtitulación, aos dobradores pouco nos interesa.
Sí que é certo que as empresas poden facer a subtitulación, non sei se lles compensa económicamente, non sei os números exactamente. A nosa única solución sería, pois, como noutras partes, como en Cataluña, que ten un convenio o que é a Generalitat con Netflix e están empezando a introducir o idioma o catalán nas plataformas. Pero é un acordo que ten a Generalitat desde o que sería a Dirección Xeral de Política Lingüística co idioma. É un compromiso que hai que ter. Eu creo que é necesario. Aquí non só se ve a tele, están as plataformas, están outros medios polos que podemos streaming, hai outras opcións. Pero, bueno, xa que me quede como estou. Es que me melloran isto xa. A xente habituada, unha broma, non? A xente habituada a ver subtitulados, lle faría unha pregunta, se alguén me quere responder que este habituado a facer, que non sexa doblador, porque que me diga como se pronuncia Sioux en galego, ou digo en galego, en inglés, algún que lle gusten os subtítulos. Sí, como se pronuncia Sioux, os lingües Sioux en inglés, porque a min é unha das, o como se pronuncia o señor este que morreu, Stephen Hawking, como se pronuncia. Quer dicir que son tonterías, pero cando a xente descobre de repente... Eu teño visto unha película traballado con actores e dicir, coño, mira como se pronuncia así, na vida pensei que se pronunciara así. Dixen, vou esperar os 6 días da peli a ver se algún digo, hostia, pronuncias así. Ninguén se decatou de que Sioux se pronunciaba su, porque viña do francés, etcétera. Su, non Sioux. Eu lle faría pregunta a xente, poría unha película con subtitulados dun protagonista se chamase Stephen, con PH que se pronuncia Steven igual, que falaran dos Sioux, e logo faría pregunta ao final, faría unha enquisa, como se pronuncia tal? A ver se daban feito, a ver se daban recoñecido a fonética do inglés despois na súa fala. En fin, era un... Ben, hai algunha luz e logo, se vos parece, imos facer un descanso de 5 minutos para todas esas cousas de, en fin, cafés, pitillos e baños e demais, e 5 minutos para empezarmos a segunda mitad da tarde, porque certamente, canto máis puntuais empecemos, máis tempo teremos para un debate no que voltarán a sair temas con certeza. Luz. Eu quero ser moi breve, porque vou retomar un pouco isto que estabades dicindo. Sobre todo, eu non sería tan tallante en que a versión original non axuda, subtitulada ou non, a aprendizaxe de linguas, porque senón unha película dobrada ao galego non serviría para mellorar o galego, non? Falta xa inmersión. Claro, pero quero dicir, hai moitísimos casos, sobre todo no leste de Europa, de xente que aprendeu linguas, hai unha capacidade lingüística maravillosa, porque iso depende tamén de que aprendeu linguas polas telenovelas sudamericanas que escoitaban subtituladas. Pero aí fan falta estudios que demostren sí, evidentemente. Que digan estatísticamente como funciona iso. Non basta con que un futbolista diga yo aprendí tal. Evidentemente, unha persoa de extracción social baixa vai ter moitísimas menos capacidades que unha de alta. Iso está clarísimo. Porque, ademais, se por riba os teus pais che pagan un mes en Inglaterra ou 2 meses ou un curso, ou xa é a rehostia, non? Con perdón. Ben, o sea, non é porque eu non estea a favor da dobraxe que eu estou. Entendo que realmente esa dependencia que se deu entre as casas de dobraxe da televisión foi unha dependencia terrorífica, pero que lamentablemente nin é culpa dos dobradores, nin é culpa dos lingüistas que somos que estamos discutindo. Aquí non hai xefes de empresas de dobraxe nin directivos da televisión, que eran os que tiñan que estar aí postos e nós tirándoles das orellas. Nada, espera que acabe enseguida. Agora retrucas. Eu sou moi vehemente. E logo, finalmente, só quería apuntar que eu non sei por que se deixa de dobrar, é dicir, por aforrar cartos, por todos 50.000 motivos que sei, pero, o sea, porque se eu quero ver unha película en versión original, poño a versión original, e se quero ver unha película dobrada, poño a película dobrada. É que nese sentido,
o feito de que a dobraxe... Con subtítulos, pos subtítulos. Exactamente. A opción Xe temos fácil. moitísimas posibilidades e tal. Co cal, todas estas plataformas serían unha cousa maravillosa. O mundo dos videoxogos sería unha cousa maravillosa, porque hai pouco hai unha noticia de que este de os Piares da Terra, o videoxogo ese, que cando chegan a Santiago, o muñequiño correspondente do tal, falanlle en galego, porque además aí entrevistaban ao dobrador ou ao profesional que fixo a cousa. E con respecto aos Teletubbies, tal, simplemente quería apuntar que a xente portuguesa, sobre todo a de, eu que sei, 40 e pico, non sei, é que líome un pouco co rollo das cidades. Pero eu teño amigos portugueses de 40 e pico anos que aprenderon inglés porque os sentaban diante da televisión con 3 anos, cos debuxos animados subtitulados, e non lles quedaba outra que entender. Logo chegaban á escola e tiñan, estaban cunha inmersión no inglés que ningún neno daqui ten. Con eso non quero dicir que todos os debuxos animados teñan que estar en inglés. Eu creo que aquilo foi un experimento que non se repetiu moito e que tampouco é un exemplo do que pretendía facer a vegano. Non sei se podo contestar. Mais perigoso me parece que eliminaran todos os dibuxos animados do Xabarín e que, por lo tanto, os nenos non escoiten dibuxos animados en galego. Quedou limitado a unha franja horaria mínima. E xa acabamos todos, Mira, o portugués non é unha lingua minoritaria, non ten problema de que necesita unha normalización, o galego sí. Eu quero ver e reflectir a realidade nosa. Sí, podes aprender idiomas en versión original, sí, pero con que aprendan o galego, eu creo que é máis que suficiente. E despois, porque vives en Galicia, nós estamos aquí para defender linguas que necesitan axuda, linguas que falamos poucos e non queremos que esmorezan, linguas que necesitan eses primeiros auxilios, os segundos e os terceiros. E o resto, pois ti daslle o botón, versión original, subtitulado, inglés, francés, alemán, o que queiras. Non quero dicir, eu non quero entrar na discusión de se aprendes un idioma ou non aprendes un idioma, porque creo que non é... Eu sí que quero entrar. Pero eu non. Pero son breve. Mira, vamos a ver. En toda Europa, de 8 a 12 anos varía o país, non se lle pone... Hai 2 países, un deles Portugal, onde combinan dobraxe e subtitulado para as crianzas. Pero Portugal é outro país. Pero nos 31 países, todos, incluído Portugal e outro país, dobran. E por certo, que supoño que os Teletubbies no Brasil, están en brasileños seguro. Eso seguro. E logo, eu dixeches por aí, me pareceu entender que se estábamos en contra da galega ou así. Para mí, a galega, non para mí, non, déxame que o diga, a televisión galega e a radio galega foi o mellor que lle pasou a Galicia culturalmente falando na súa vida. Porque con Grial e con etcétera non chegábamos a ningún sitio. Fai falta a Grial, pero fai falta a televisión de Galicia e a radio galega. Pero hai que dar a forza que teñen que ter. E non meter neocastrapos, modelos raros, etcétera. É todo moi complicado, pero, vamos, a televisión galega, o mellor que lle pasou a este país culturalmente falando, vamos, en toda a súa historia, desde as cantigas foi o mellor que lle pasou. Ben, levantamos porque se non roubamos de tempo os compañeros que veñen despois. 5 minutos e continuamos. Bueno, acabo de dar un titular.